Fíxense, nun sector tradicionalmente masculino, o dos talleres mecánicos, unha moza de Ourense está abrindo camiño para outras mulleres nesa profesión. Hai case un ano que abriu o seu propio taller, no que está demostrando que a paixón polos coches e máis os motores non entenden nin de idade nin, afortunadamente, de xénero. Brenda é mecánica de coches, ten 23 anos e hai un ano que abriu o seu propio taller no barrio ourensán da Carballeira. Desde pequeña siempre estuve rodeada con mis primos, siempre estuvimos jugando con cosas de eso, de coches, coches, motos, montando, uf. Sacando pezas e volvendo a montalas. E aquí estou, co meu xogo favorito, convertido en profesión. Chámome Brenda e son mecánica. E este é o meu taller. Antes de emprender, estivo formándose no sector e collendo experiencia na Asociación Provincial de Talleres de Reparación de Vehículos de Ourense. A raíz de eso, pues monté lo que es esto, mi sueño, y pues con apoyo de mis padres y con apoyo de mi socio, claro. Podemos cambiar las ruedas, cambiamos aceite, hacemos las distribuciones, embragues, sin problema, un poco de todo. Al acabar teniendo los cursos y teniendo todo y poder crear algo y poder llevar algo adelante y tener un propio trabajo para trabajar para ti. A súa afección converteuna en profesión nun oficio onde as mulleres aínda son minoría. Ao principio di que os clientes miraban a raro, pero Brenda xa demostra que a mecánica non entende de xénero e si de profesionalidade. Como un estereotipo. Están acostumbrados a taller mecánico hombre, no taller mecánico mujer. Entonces, claro, al principio del todo sí que fue como: "Wow". Siempre me preguntan: "¿Y no hay un chico aquí, un mecánico?" Y digo yo: "Sí, está mi socio, que también es mi mecánico, y después también estoy yo sin problema". Es algo que no es que no lo asimilen, sino que les parece raro, entre comillas. Pero después, pues ya se confían y ya es todo bien. Pouco a pouco vai afianzando a súa relación cos clientes. Quedan encantados porque Brenda é moi perfeccionista. Un año después, vamos a hacer un año en abril y sin problema ninguno. Y para adelante, y los que quedan, espero. E contenta, non? Contentísima. Entre ferramentas, motores e coches para lavar e reparar, Brenda pasa a xornada abrindo camiño e rompendo cos estereotipos, demostrando que unha muller tamén pode ser unha boa mecánica.